Ola xente, benvidos a un novo vídeo de Non Vale Furar. Despois dun longo tempo sen subir contido específico a YouTube, volvemos de volta á plataforma que nos veu nacer. E hoxe vestímonos de gala porque vos traemos un material do máis interesante. Así é, hoxe é a primeira edición dos premios NVF, onde repartiremos diferentes galardóns e recoñecementos aos futbolistas, adestradores, afeccións e equipos da terceira división. De aí que nos vexades con estas pintas. Estade moi atentos e atentas porque nos próximos minutos imos dar os 12 premios correspondentes despois dunha semana de votacións na que participaron máis de 1000 persoas en Twitter, unha auténtica burrada. Moitas gracias a todos e todas os que participastes na enquisa de Twitter. E agora sí, como diría a mítica intro desta canle, somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é... Non vale furar. O primeiro premio que imos conceder pode que sexa dos máis importantes. De feito, podemos dicir que é o Balón de Ouro desta terceira división. Exacto, Cabo. En todas as categorías había 4 xogadores nominados. Neste caso, os protagonistas foron Pablo Rei, futbolista do Somozas, Borja Domingo, do Ourense Clube de Fútbol, Brais Calvo, do Estradense e Luismi, do Alondra. 4 xogadores que fixeron unha tempada incrible, destacando enormemente na categoría. Aínda así, a afección tivo claro o seu voto, xa que un futbolista acadou o 43,8% dos votos. E dito isto, sen máis dilación, o premio para o MVP da tempada na terceira división galega é para... Pablo Rei, do Somozas! Así é, o exfutbolista do Racing de Ferrol segue a dar masterclass polos campos de fútbol. Unha institución do fútbol galego que anotou 13 goles e foi chave para que os de Jairo Bello chegasen á final do playoff de ascenso. Unha gran tempada que ten o seu merecido premio. E ollo, porque o mellor non é o único premio que acaba conseguindo o bo de Pabliño. Menudo auténtico xogadorazo, Cabo. E tanto, Bipo. Pasamos agora ao segundo premio, o xogador revelación da campaña, con outros 4 nominados. Brais Pedreira do Arzúa, Juanín Rei do Estradense, Martín Rafael do Choco e Iago Novo do Polvorín. O trofeo premia o xogador que maior progresión acadou con respecto á tempada pasada. Os votos neste caso tamén están un pouco desigualados, xa que hai un futbolista que despuntou con nada máis e nada menos que o 45,9% do total dos votos. Así é, con todo, o premio ao xogador revelación do ano na terceira división é para... Iago Novo, do Polvorín. O pequeno e habilidoso xogador de Ferrolterra despuntou este ano levando o mando do equipo de Alex Ortiz. Ademais dos seus grandes pases rompendo liñas e dos seus regates, aportou 4 goliños, un mega crack que consigue o seu merecido galardón. Claro que sí, e fai uns días deuse a coñecer a noticia de que Iago Novo non continuará no Polvorín. O crack de Perlío xogará no Formentera, clube que dirixirá dende o banco o ex do Coruxo, Michel Alonso. Moito nivel! E agora imos co seguinte, co premio ao Rookie do Ano, que premia o futbolista debutante na categoría que mellor nivel deu, que mellor o fixo. Os nominados foron Vera, do Barco, Andoni, do Ourense Clube de Fútbol, Brais Martínez, do Alondras e Amin, da U de Ourense. Como foron as votacións, Mr. Baliño? Pois bastante xustiñas, Cabo, das máis igualadas, e realmente non é para menos. O campeón, o que se leva a este galardón, acadou nada máis e nada menos que 34,1% dos votos. O seu máis inmediato perseguidor, pola contra, chegaría ao 30% do total dos votos. Andaba a cousa moi xusta. O segundo clasificado entre os nominados foi Andoni, do Ourense Clube de Fútbol, atacante que fixo un gran ano no seu debut. 7 goles e titularísimo no equipo de Rubén Domínguez. Bo xogador o vasco. Agora ben, quen foi o gañador? Pois verás, Cabiño, o campeón deste premio a Rookie do Ano é nada máis e nada menos que Brais Martínez, do Alondras. Sí, señor, o defensor de 19 anos debutaba na terceira división tras xogar na canteira do Valmiñor.
Foi o xogador con máis minutos disputados no equipo de Cangas e foi titular nos 26 partidos que foi convocado. Seguramente lle espera este rapaz do 2001 unha longa e fructífera carreira. É un auténtico crack. Imos agora ata os banquiños, porque detrás dos futbolistas, detrás dos equipos, hai un cerebro. Os adestradores da terceira galega, que por certo, menudo nivel que hai, pero quen foi para a afección o mellor adestrador, Vieito? Pois neste caso, os resultados tamén estarían tremendamente igualados. Houbo suspense ata o final. Os nominados foron Fran Justo, do Arenteiro, José Luis Lemos, do Bergantiños, Javier Bardanca, do Silva e Alberto Mariano, do Estradense. Menudo nivelazo, cabo. Máis que igualados, o gañador obtivo o 32,5% dos votos e o segundo conseguiu o 31,6%. Con todo, e polos pelos, o premio vai para Alberto Mariano, do Estradense. Nunca peor dito, polo dos pelos, digo, Agora xa en serio, o míster do equipo vermello deixou pegada na forma de xogar dos seus pupilos, que fixeron un ano que sorprendeu a case todo o mundo. O rock and roll da terceira merecía este premio. A boa tempada do equipo vermello non pasou desapercibida, e Mariano está sonando con cada vez máis forza para outros proxectos. Noraboa para Alberto Mariano e os seus pupilos por unha tempada histórica. Imos agora polo quinto premio deste vídeo, o Neno de Ouro, onde a afección escolleu o mellor futbolista de menos de 21 anos. Os nominados foron Alex Ramos, do Fisterra, Javi Fontán, do Arousa, David Zin, do Choco e Luis Chacón, do Somozas. Este premio, o Neno de Ouro, foi para un home que xogaba na fin do mundo, porque este premio é para Alex Ramos. O xogador de 21 anos fixo un curso espectacular no Arasolis. Xogou titular 33 partidos e anotou 8 goles sen ser dianteiro. Un mediocampista moderno con gran poderío físico, calidade e chegada ao área que a vindeira campaña estará no polvorín. Calquera dos nominados merecería dito galardón, pero finalmente a xente decantouse por Alex Ramos, co 41,8% dos votos. Está claro que este ano en Fisterra foi moitas veces Domingo de Ramos. Moi hábil, Vieito. A nosa seguinte categoría premia ao futbolista maior de 34 anos que mellor o fixo ao longo do curso, o veterano de Ouro. Hai unha ampla representación por parte dos Somozas, equipo que estivo a piques de ascender. Así é, cabo, o equipo de Ferrolterra contaba con Pablo Rey e Diego Garrido. Ademais deles, tamén optaban a ser o veterano de Ouro, Javicho, do Estradense, despois de realizar un temporadón, e Óscar Comís, que fixo propio no Choco. Cal foi o veredicto da afición despois dos máis de 700 votos contabilizados? Pois a verdade é que nesta categoría non houve sorpresas, porque o premio ao veterano de Ouro é para Pablo Rey, dos Somozas. Cun 66% dos votos, o crack ferrolán impúxose aos seus competidores. O seguinte foi Javicho, co 16,5%. É que Pablo é outro nivel, cabo, iso sabémolo todos, e sen dúbida foi dos xogadores máis destacados da categoría. Con 13 goles foi decisivo para que o seu equipo chegara a esa final polo ascenso a segunda ref. Ademais, Pablo Rey non só aporta goles. Non hai dúbida de que cada vez que o balón pasaba polas súas botas, o xogo do equipo melloraba. Este tío é un verdadeiro crack. Imos agora co premio ao mellor defensor central da categoría, os muros top da terceira galega. Os nominados foron Dani Portela, do Arenteiro, Pablo Agulló, do Bergantiños, Martín Sánchez, do Estradense e Alberto Campillo, do Arousa. E o premio ao mellor central da tempada foi para Pablo Agulló, do Bergantiños. O central coruñés de 30 anos foi unha peza clave dos de Carballo e foi, evidentemente, un dos motivos polo que acadaron o ascenso, aportando solidez e veteranía no centro da zaga. Por suposto, Vieito. Ademais, Agulló é un punto a favor no balón parado. De feito, chegou a anotar 3 chicharros. Un deles totalmente decisivo. O día do ascenso abriu o marcador ante o Arosa rematando un córner. Un dos cracks dese gran Bergantiños de José Luis Lemos. E despois dos centrais top, toca falar dos defensas que xogan pola banda. Imos co premio ao mellor lateralazo. Os nominados son Álvaro Naveira, do Arenteiro, Aarón Rama, do Bergantiños, Álex Cabarcos, do Somozas e Javi Fontán, do Arosa. Moitísimo nivel, por eso estivo tan igualada a cousa.
pero despois de 822 votos o que se eleva o premio ao mellor lateralazo nos premios NVF é Álex Cabarcos, da Unión Deportiva Somozas. O lateral pontés foi un ano máis do mellorciño da categoría e leva este galardón despois de obter o 30,9% dos votos. Estivo ben igualado o cabo, pero finalmente o ex do As Pontes impúxose a Álvaro Naveira, Javi Fontán e Aarón Rama. Álex Cabarcos foi un fixo para Jairo Bello. Xogou 27 partidos, todos como titular e completando os 90 minutos. Unha auténtica besta dende o lateral esquerdo. Moitísima igualdade, xa que o que menos votos recibiu destes 4 cracks foi Naveira, con 20,6%. Unha auténtica batalla entre estes 4 laterais. A min costaríame moito decidirme só por un deles. Os xereiros acabáronse decidindo por Cabarcos, un seguro en defensa e cunha proxección ofensiva envexable. Os seus centros levan auténtico veleno. Pasamos agora a maxia da terceira. Quen é ese futbolista que saca coellos da chisteira? Ese xogador que ten ases guardados debaixo da manga. Quen é o mago da categoría? Os nominados eran de nivel. Unha vez máis, Pablo Rey, do Somozas, Renan Zanelli, do Arenteiro, Santi Gegunde, do Racing Vilalbés e Marco Remeseiro, do Bergantiños. Nivelazo. Pois en máis dilación, o campeón ao premio ao mago do ano da tempada 2020-2021 co 44,8% dos votos é Pablo Rey, do Somozas. Mima, é que se lle deixamos leva todos os premios, cabo. Os premios NVF demostran a gran tempada que fixo Pablo Rey, que acumula 3 galardóns diferentes. A verdade é que non nos sorprende nada, porque seguramente para moitos fora o verdadeiro protagonista desta terceira división 2020-2021. Na seguinte categoría preguntábamosvos cal vos parecía o mellor killer da terceira galega, ese dianteiro matador que tantos cartos vale no mundo do fútbol. Os candidatos foron Iker Hurtado, do Arzúa, Cristian Martínez, do Polvorín, Borja Domingo, do Ourense Clube de Fútbol e Kiko Mintegui, do Atios. Ollo que esta foi a categoría máis votada de todas. Pois sí, nada máis e nada menos que 1195 votos para decidir que o killer, o mellor killer da categoría nesta tempada 2021 foi Cristian Martínez, do Polvorín. O Pichichi da primeira fase marcou en total 15 goles na tempada. O dianteiro coruñés é un futbolista completísimo a pesar dos seus 20 anos. Potencia, calidade e unha definición de tolos son os mellores argumentos deste auténtico xogadorazo que, por certo, acaba de renovar no Clube Deportivo Lugo. Ten moito futuro. Imos agora co equipo revelación da campaña. A cousa estaba entre Estradense, Viveiro, Alondras e Polvorín. 4 equipos que fixeron moi boa tempada superando, posiblemente, o seu obxectivo inicial. Correcto, cabo. O premio ao equipo revelación da tempada tiña que cantalo eu porque foi o Clube Deportivo Estradense. O equipo da miña vila fixo unha tempada de tolos, quedando incluso ás portas de xogar esa finalísima polo ascenso a segunda ref despois de facer un gran partido na Lomba. Sí, señor, os de Alberto Mariano realizaron un gran final de Liga e acabaron entrando no playoff de ascenso. Foron quen de eliminar o Londras en Cangas e case dan a machada ante o Arosa. Un penalti errado puido meter os da Estrada na finalísima contra os Somozas, pero non houbo sorte. Un premio no que non houbo dúbidas. O estradense superou as expectativas de forma espectacular e realizou a mellor tempada de toda a súa historia facendo vibrar a toda unha vila. Noraboa para o equipo. Bueno, querido Vieito, chegamos ao último premio desta primeira gala dos premios NVF. E obviamente non é o menos importante, de feito está dedicado a vos, aos xeeiros dos equipos da terceira. É que nos preguntamos cal foi a mellor afección da categoría, a afección furiña. E ollo que entre 24 equipos que conformaban a terceira división non foi nada doado destacar solamente a 4. As afeccións nominadas foron a do Estradense, que se volcou co equipo no mellor curso da súa historia, a da U do Ourense, que sempre está aí, unha gran masa que apoia o equipo a morte, esteña onde esteña, a do Fisterra, que apareceu na terceira como unha afición brava cos rapacollóns á cabeza, e a do Cese de Arzúa, que encheron o viso sempre que puideron. Pois con todo, este último galardón, este premio á afección furiña, a mellor afección da terceira división, vai para Fisterra. Sí, señor, non podía ser doutro xeito.
Non me extraña que a xente votara o Fisterra porque realmente xogar no Arasolis con público é un auténtico inferno. Eu pagaría por escoitar a percusión dos rapacollóns. Que espectáculo! Xente amante do balompé con gañas de pasar o ben nun campo de fútbol. O galardón vai para esta gran afección que o ano que ven animará, por desgraza, na preferente de Galicia. Noraboa polo premio. E isto foi todo, xente. Moitísimas grazas por participar con nós nesta primeira edición dos premios NVF, que a verdade é que tivo unha participación envexable. E noraboa aos premiados. Pasade todos e todas un bo verán, e nós seguiremos traendo cousiñas porque o fútbol non para nunca. Correcto, Vieito. O mercado de fichaxes está en plena efervescencia e nós estaremos informándovos de todos os movementos, de todo o que pase no noso fútbol, nas nosas redes sociais, así que estade moi atentos. Para iso, non deixedes de seguirnos en Twitter e en Instagram, que subimos a diario noticias relacionadas co fútbol galego, e tamén suscribidevos a YouTube a esta conta, e xa que estades, se vos gustou o vídeo, dádelle un like. E, bueno, recordade tamén que temos a conta en Twitch, onde facemos os nosos directos de vez en cando. E nada, o dito, que pasedes un bo verán, vémonos no vindeiro vídeo de Non Vale Furar, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.